Hai algo que non sai nos marcadores. Algo que non se recolle nas estatísticas nin nas crónicas do día seguinte. É a alma dun club. E esa alma ten nomes e rostros. Un club sostense na paixón dos que nunca fallan. En Sarria, atopamos a Mendrós, socio número 5 da Sociedade Deportiva Sarriana. Bueno, a miña historia é moi larga aquí neste club. Eu teño o número 5 de socio. Eu levo de socio, non sei, efectivamente, pero 53, 54 anos. Prácticamente desde que se fundou. Bueno, ascenso tuvemos varios. Que o primeiro ascenso, porque que botouse nunha liga que había na Serie A, chamaban a Serie A, que eran equipos todos de Lugo, donde entraba case, logo che dicía que logo era como a terceira hoxe, a Serie A daquela. Estaban equipos como Viveiro, Borela, todos eses equipos. Despois de moitos anos peitando, subiuse a preferente. E botouse uns cuantos anos, pois foi un ano que se baixou, depois volveuse a subir, pero chegou unha época que a directiva marchou, baixouse de preferente a primeira regional, a directiva marchou e non había quen se fixera cargo do equipo e entregado, non é? Entonces, desapareceu o equipo. Solo se fixo cargo a corporación e só os equipos inferiores. E o ano seguinte, volveuse a formar equipo, pero claro, houve que empezar na terceira regional. Na terceira regional. E colleu aí bueno, pois chamai algo, vou falar mal dele, pero bueno, que botou 2 ou 3 anos e non saíamos da terceira regional. Hasta que houve que facer unha moción de censura para botar fora. Botouse fora, colleu aí outro, un que chamaban Ángel Togón, e xa o ano seguinte xa se subía a segunda regional, a outro, a primeira, en 3 anos volveu a poñer un preferente. Cada ano houve un ascenso. Hasta este ano que por fin, o ano pasado, por fin subimos e levamos 2 campañas moi buenas. Eu teño 77 anos, nacín aquí, entonces, para min é todo, porque foi o que me deu todo. Socio número 3 do Estradense. Foi xogador, vicepresidente e nunca deixou de ser afeccionado. Deixou o campo sendo moi novo, pero quedou para sempre no equipo. Que xogamos na Isla da Rosa, nas Rías Baixas. E fomos, ainda non había o puente da isla feito, fomos en barco de Vilanova á isla. E ganamos 2-1. Marcou un gol Antonio Rivas e outro marquei eu. E foi unha alegría moi grande que se levamos por o primeiro partido, que xogábamos e que ganamos. Xogamos onde podíamos, no río ou na playa. En Vilanova, no campo ali nas finas, e nos bañamos, nos xogamos na playa. En Gondomar igual. En Pontevedra, en Pasarón, aí xa había duchas. Pero, bueno, pois mira, é todo bo. Eu Estradense quero moito. Porque me creei no Estradense, xoguei nel, un vicepresidente, cando fomos para de presidente, fomos uns 2 ou 3 temporadas, costou-nos moitos cartos, pois deixámoslo, no outro, bueno, en fin, pero pasábamos moi ben. Tínhamos un equipazo terrible daquela. Pois mira, eu como fui directivo, e me xuste a directiva, enorgulléceme moito
falar dela porque é unha maravilla. Son uns rapaces que funcionan e ojalá sigan de directivos. A labor que fan eles, eu sei o que é, porque tuve aí, non hai que la faga. É unha verdadera maravilla. Eu deseo toda a todo o mundo, hombre, sería unha alegría moi grande. Eles non saen nas portadas, non marcan goles, pero sen eles non habería fútbol. Eles son historias en libro, son sentimentos en condición. Porque un club non é escudo sin estatuto, un club é a súa xente.